en el centro de Santiago, Inmobiliaria Cresal, donde están los mejores inmuebles. Expertos en intermediación inmobiliaria, tenemos al cliente para su propiedad. Visítenos en el centro de Santiago, calle General Pardiñas 20 bajo, teléfono 981-590-152 o visite nuestra página web www.inmobiliariacresal.com. Hola, señoras y señores. Nuestro invitado en el programa de hoy es Anxo Lorenzo, secretario general de Cultura de Asunta de Galicia. Anxo, ¿qué tal está? Bienvenido. Hola. A Querido Mundo. Usted estudió Filología Hispánica en la Universidad Autónoma de Barcelona. ¿Cómo recuerda esa etapa formativa en la ciudad condal? Bueno, pues toda etapa formativa antes de Barcelona, que fue aquí en Galicia, en Vigo y en Santiago, y después en Barcelona, una etapa de muchísimo cariño, es decir, una etapa formativa de conocimiento de muchísimas interacciones con personas que conocí allí, algunas de ellas mantengo contacto ainda hoy en día, y fue una etapa preciosa, claro, los años 80, también es cierto que era una etapa en la historia de España pues con muchísimos cambios, muchísimos puntos de inflexión, y fue una etapa, y después, claro, un enovo, claro, cuando ten 20 y pico años, pues, en fin, fue una etapa maravillosa, y una etapa preolímpica. Preolímpica, ¿no? Sí, efectivamente, yo marché de Barcelona cuando estaba Barcelona en obras, estaba todo en obras, todo levantado para poder hacer pues, a Villa Olímpica, hacer las instalaciones, yo estudié en Bellaterra, en la Universidad Autónoma de Barcelona, entonces uh-huh. Estaba todo levantado para albergar obras que tenían que ver con el año 92, con el Olímpico. No, fue una temporada absolutamente maravillosa. Además, me dio mejor que por el COVID bueno, ¿no? Por el COVID de Javier Mariscal, ¿no? Por el COVID este, ¿no? Por la mascota aquella. Sí, bueno, aquello fue una sucesión de años muy interesantes. El año 92, el año Olímpico, el año 93, que fue el año de Exposición Universal de Sevilla. Uh-huh. Y entonces, bueno, eran unos años de cambio, de muchísimas expectativas. Los años 80 fueron unos años muy difíciles, una reconversión naval muy importante en Galicia, años de muchísima crisis y al mismo tiempo fue la temporada en que España ingresó a una OTAN e ingresó a una Comunidad Europea, aquella que se llamaba Comunidad Europea. Y por lo tanto fueron años de muchísimos cambios y después llegó los años 90 que fueron otros años de una eclosión tremenda, ¿no? Bueno, igualmente obtendrá el doctorado por esta universidad en el año 1999, ¿no? Sí, bueno, yo ya estaba en Vigo dando clase, sí. Entré en la Universidad de Vigo en el año 92, y entonces, bueno, antes del 92, estando ya en Barcelona, ya elegí un nuevo tema de tese, de doctoramiento, o mi director de tese, y después en Vigo conseguí una plaza de profesor, y entonces desde Vigo estuve dando clase y haciendo la tese de doctoramiento, que finalmente por circunstancias da vida que ten algún fillo por lo medio, etcétera, pues efectivamente acabé rematando a tese, defendendo a tese en el año 99, si no recuerdo mal, en marzo del año 99. En Barcelona. Bueno, de regreso a Galicia en el año 1990, 92, por ahí, uh-huh. Comenzará la Universidad de Vigo una etapa docente, ¿no? Impartiendo clases en el Departamento de Filología Gallega y Latina, uh-huh. Siendo a partir del año 2000 profesor titular de la materia Filología Gallega y Portuguesa. ¿Qué puede comentarnos su actividad en el mundo de la enseñanza? Bueno, a ver, la universidad, a ver, yo conocí en la universidad, evidentemente, como alumno y después como profesor, en el año 92 empecé a dar clase en Vigo, en un momento en que la Universidad de Vigo estaba naciendo como tal universidad, uh-huh. Es decir, a segregación de Vigo y de Coruña, de Santiago, producirse en el año 89. Yo, de feito, entré en el año 92 a dar clase nunha licenciatura que empezaba naquel momento, que era a licenciatura de traducción e interpretación na Universidade uh-huh. de Vigo. Entón, foi un momento fundacional, decir, un momento de empezar desde cero, con moitos dos que foran tamén os meus profesores na miña etapa en Vigo, que pasara en Vigo,
Y fue un momento de eclosión, de nacemento de algo. Pocos anos despois, se non recordo mal, no ano 96, creouse a primeira licenciatura de Filoloxía Galega na Universidade de Vigo. Entón tamén viví en ese momento de creación, primeiro no campus de Pontevedra e despois xa veu para o campus de Vigo. Entón, bueno, eu evidentemente a docencia, é dicir, a universidade ten a docencia, ten a investigación e ten a xestión, porque un tamén ten que dedicarse a temas de xestión, e bueno, recordo obviamente unha etapa interesantísima, ao mesmo tempo un facía tese, co cal había que buscar horas o día para facer un poquinho de todo, pero bueno, que a docencia, xa levo uns anos fora da docencia, fora da universidade, pero evidentemente a docencia é o que son eu, son un profesor, obviamente, e todo o que ten que ver coa docencia e coa universidade, pois é para min a parte da miña formación e, polo tanto, tamén da miña profesión, aínda que leve anos fora da docencia. Bueno, igualmente dirigirá el Servicio Lingüístico de la Universidad de Vigo durante 5 años, 2001-2006, y realizará una brillante y muy reconocida labor investigadora sobre materias como la sociolingüística de la lengua gallega, planificación y política lingüística, el contacto lingüístico gallego-castellano. Esta investigación le llevará a impartir conferencias, cursos y seminarios en algunas de las universidades más importantes del mundo, como la Universidad de Berlín, la Universidad de Buenos Aires, la Católica de Bruselas, la del Estado de Río de Janeiro, la Laval de Quebec, la de la Ciudad de Nueva York, la de Denver, Oxford, Stirling en Escocia, etc. ¿No? ¿Qué supusieron para usted, desde el punto de vista profesional, estas experiencias y qué ciudad o país le impresionó más de todos estos? Bueno, na carreira docente e investigadora de calquera profesor, pues, obviamente este tipo de actividades son normais, es decir, que en maior ou menor medida, ¿no? Porque ás veces un tende a concentrar a súa actividade pues, máis no lugar onde estás. Pero bueno, ao final, cando tes contacto, redes e participas en proxectos que son supralocais, pues, ao final acabas tendo estas opcións de ir a outros sitios, en diferentes formatos de actividades como as que acabas de mencionar, e son todas elas absolutamente enriquecedoras. Quer dizer, que ao final é coñecer outros lugares, outras formas de facer as cousas, ademais, e sobre todo a posibilidade de intercambio con profesorado, con alumnado. En fin, foi para mí esa experiencia foi tamén moi interesante poder estar noutras partes do mundo, tampouco en tantas como me gustaría, obviamente, ¿no? Porque ao final aún gustaría facer moitas cousas e ao final o tempo é o que é e as obrigas e as... Bueno, pues son ciudades moi importantes e preciosas, ¿eh? Sí, non me queixo. Pero bueno, quedaron algunhas no tinteiro pues, por dificultade de poder compaxinar todas as actividades que un ten. E de que me quedaría con todo? A ver, cada sitio ten o seu... Sí, encanto e matiz, ademais. A mí sorprendeme moito con o sur americano, moito, moito. Porque eu non teño familia na emigración. Non teño nada. O sea, non teño a ninguén emigrado. E cando coñecín, sobre todo, Argentina, na universidade estive en varios anos seguidos indo impartir cursos de doutoramento a UBA, a Universidade de Buenos Aires, que a Universidade de Buenos Aires é case como un continente, ¿no? Porque ten non sei cantos centos de miles de estudiantes ten, é enorme, a Facultade de Letras da UBA é unha cousa absolutamente descomunal. Entón, eu chegar ali, atopeime cunha realidade que coñecía dos libros e das referencias, pero que ali vin en directo, vin os estudantes que tiñan relación con Galicia, que eran fillos ou netos de galegos, coñecín tamén a colectividade galega. Entón, para min, aquilo foi unha absoluta... foi unha descuberta, non? E foi realmente darme conta de todo de darme conta en directo, en presencia, de todo un universo de matices, de relacións, de recordos, de lembranzas, de emocións, que para min era algo absolutamente descoñecido. E que me resultou moi, moi gratificante e moi positivo tamén para a miña formación ao final tamén como individuo. Tamén no Cono Sur, Uruguai, tamén Brasil, coas diferencias que hai evidentemente con Argentina, porque non son países semellantes. Bueno, Uruguai e Argentina sí, pero Brasil non, é un poquinho diferente, pero tamén hai un componente galego moi importante. Para mí o Cono Sur americano foi o lugar onde máis me chamou a atención e máis me aproximou emocionalmente, ¿no? a esas persoas, a esos lugares, a esas referencias de falar de persoas que coñecías, de Seoane, de Blanco Amor,
Entonces era un universo muy evocador, muy, muy interesante y sí que me llamó mucha atención. Y después lo que me llamó mucha atención, mucho, de Argentina, a diferencia de otros países, fue a capacidade do seu alumnado. Era un alumnado absolutamente preparado, moi ben preparado, moi informado, moi culto e moi participativo. Pero con diferencia de calquera outra circunstancia na que eu me atopei, dando clase, interactuando en diferentes formatos de cursos, de conferencias, de seminarios, un alumnado preparado, con capacidade, que preparaba as cousas e que tiña capacidade de interacción para preguntar, para cuestionar, para criticar. Absolutamente... O sea, con espírito crítico. Totalmente, sí, sí. E ademais que habla moi ben, ¿eh? Con lesión. No, e informado. É dicir, que tiñan... O sea, non preguntaban por preguntar, nin sequera era simplemente por intervir, non, tiñan conhecimento. Leran, preparaban todo. Son buenos lectores, Te das unha volta por Buenos Aires e ves a cantidad de gente que lee por las librerías que hai, claro. Sí, pois hai un sistema educativo que, bueno, que funciona bastante. Funcionaba, evidentemente, como todo, hai que cultivalo, pero sí que funcionaba. Eso sí que me sorprende moitísimo. Bueno, aparte, como vías naturales, son unos países increíbles, ¿no? Porque tanto Argentina como Brasil, como Uruguay. Sí, bueno, Argentina casi parece un continente, ¿no? Pero un país enorme, grandísimo. Una maravilla, ¿no? De norte los a sur paisajes. y de costa o interior, bueno, son un país diversísimo, con muchísima diversidad. Luego también tenemos la lengua común que también une mucho, sí, ¿no? Efectivamente. Une mucho, nos sentimos como en casa, ¿no? Sí. Bueno, en el ámbito de la política lingüística participó en el 2004... como secretario de la Comisión número 2 en la elaboración del Plan General de Normalización de la Lengua Gallega. Como lingüista, ¿qué destacaría del plan y de qué medidas se siente más satisfecho? Bueno, el Plan de Normalización fue un intento de consensuar un documento, una folla de ruta alrededor de la lengua. No conseguiu su finalidad porque no fue consensuada, o sea, fue un documento que no tuvo consenso de todo el Parlamento de Galicia. E depois, bueno, había medidas que eran moi interesantes para poñer en marcha, pouco a pouco. Non era unha lei, non era un decreto, era un plan. E un plan significa, pois, unha folla de ruta que hai que aplicar pouco a pouco, con moitísima man esquerda, man dereita, man esquerda, con todo tipo de mans. E, bueno, hai medidas, e había medidas interesantes que se foron poñendo en marcha ao longo de todos estes anos. O que destacaría simplemente, creo que, eu, deste caso da elaboración do plan, e das moitísimas reunións que tivemos aquí en Santiago, pois, o que recordo basicamente as persoas que estaban nas comisións, eu recordo, bueno, de ter moitísima interacción con elas, e de persoas que, bueno, que neste proceso de elaboración do plan de normalización, bueno, pois, aportaron moitas ideas, non? E aquí quero recordar, pois, a persoa coa que viña en coche a todas as reunións desde Vigo, que era a Agustín Fernández Paz, non? O escritor Agustín Fernández Paz, que viñamos no coche, compartíamos coche, bueno, eu conducía habitualmente, ademais, e que, bueno, tivemos moitísimas charlas de Vigo a Santiago, Santiago a Vigo, cando volvíamos, e que, como digo, moitísimas aportacións, pero, bueno, como folla de ruta, que non era unha lei, había que aplicala, e hai que aplicala sempre con moitísima man esquerda, e tendo en conta que temos que aplicar un plan para todo o conxunto da sociedade galega, que somos moi diversos e tamén opinamos pues, cousas moi diferentes. Pero además se pidió, o sea, recomendación, se escucharon 30 instituciones o más y participó en la elaboración muchísimas personas, casi 100 personas, ¿no? O más personas. Que fue un trabajo. No, fue un plan en aquel momento, el gobierno Fraga, en el último año, en la última legislatura de Fraga, donde se hizo un esfuerzo de intentar llegar a un consenso y efectivamente o consenso tampoco fue total. Porque unha parte do espectro político non se sentía cómodo co plan de normalización, optaban por outras opcións, e, bueno, o caso é que, efectivamente, eu creo que ese plan adoptado e implementado con man esquerda, creo que é un documento, aínda hoxe, moi útil para a promoción da lingua galega. Como secretario general de Política Lingüística, cargo que desempeñou el trienio 2009-2012, puso en marcha una red de dinamización lingüística en Galicia mediante 102 medidas que afectaron a distintos ámbitos. Educación, creo que eran 30 medidas, ámbito social 22, ambiente administrativo 24, medios de comunicación 6, económico 8, sanitario 3 y de proyección exterior 9 medidas. Y además se buscaron también convenios con universidades extranjeras, ¿no? ¿Qué puede comentarnos al respecto? Da rede de dinamización lingüística, a ver, efectivamente creouse no ano 11
e tiña por o significado e o sentido fundamental a es decir, que se entendese a dinamización da lingua galega como un esforzo compartido entre todos e, sobre todo, tamén cos concellos, es decir, cos entidades locais, que, de definitiva, son as comunidades locais, son as comunidades que están máis achegadas aos cidadáns. Esta é unha rede que ainda existe hoxe, que se mantén, que se segue funcionando, e eu creo que o fundamental disto, xa digo, é compartir un proceso, es decir, compartir un proceso de extensión, de dignificación, de dinamización da lingua galega, e facelo sin que sexa un proceso nin conflictivo, nin tampouco un proceso que levante suspicacias nin reticencias entre ninguna parte da poboación. O importante para min da Rede de Dinamización Lingüística ainda existe, está en marcha, continúa pilotándose desde a Secretaría de Política Lingüística, o seu secretario xeral, con Valentín García, e hai cada vez máis concellos que están unidos, implicados e adheridos á rede, o cal é unha moi boa noticia. Desde el año 2012 ocupa el cargo de Secretario General de Cultura. En todo ese periodo ha tenido lugar en nuestra comunidad autónoma importantísimos acontecimientos culturales. ¿Hay alguno que considere especialmente reseñable? Bueno, son casi 10 años. Bueno, pasaron moitas cosas. También es cierto que fueron años muy complicados. Años de, primero, de crisis económica muy fuerte. Recuerdo los primeros años en cultura que fueron años muy difíciles, con unha situación de contracción económica e de dificultade para poder facer, levar a cabo proxectos culturais. Despois temos a pandemia desde hai case tamén 2 anos. Por lo tanto, neste período, a verdade é que tivemos situacións moi complicadas, pero eu destacaría varias cuestións. A primeira, hacia a cultura, que estamos en Compostela e creo que conseguimos durante estes anos situar hacia a cultura de Galicia fora dos focos, ¿no? Que eu creo que era moi importante, que o principio deste proceso, no ano 10, 11, 12, hacia a cultura estaba moi no foco da crítica, no foco da crítica, ademais, moi negativa, moi destructiva. Conseguimos sacalo dese foco e que hoxe se fale de hacia a cultura como un lugar que aporta cousas, que está moi directamente vinculado con todos os sectores da cultura galega, con toda a industria cultural galega, e, ademais, é xeográficamente, territorialmente, é un espazo de lecer, un espazo de esparcemento da cidadanía de Santiago e de toda Galicia. Non? Iso é moi importante. Se conseguimos normalizar a cidade da cultura, conseguimos rematar o proceso urbanizador tamén da cidade da cultura, e hoxe a cidade da cultura é un activo potentísimo e poderosísimo de Santiago de Compostela cara ao resto de Galicia. Non? Para mí esa foi unha tarefa que se dedicou moito tempo durante estes anos e creo que foi un investimento de horas e de esforzo que ten resultado, non? Ao cabo de todos estes anos. Por destacar, que máis destacaría? Pois, por exemplo, a realización de dous UOMEX en Santiago de Compostela ao longo destes anos. Non recordo mal, 14-16 ou 15-17, bueno, dous anos destes anos recentes de realizar a principal feira das músicas do mundo en Santiago de Compostela, que obviamente Santiago e Galicia ten tamén un aporte moi importante as músicas de raíz. Uh-huh. Aquí reuníronse durante eses dous anos todo o mundo que ten algo que ver coa música de raíz e a música tradicional do mundo. Non? E tamén destacaría no ano 16, na Feira do Libro de Buenos Aires, que é a segunda feira máis importante de América, uh-huh, despois da Feira de Guadalajara, en México, pois ese ano 2016, no que Santiago foi a cidade convidada. Non? De invitada, bueno, de honor. Efectivamente, sí, un programa que empezou no ano anterior, perdón, no ano 14, porque antes eran países convidados, pasou a partir do ano 14 a cidades. Nos desde o primeiro momento en que... bueno, nos xa coa organización da feira falamos, xa recordo desde o ano 12, de que Galicia pudese ser o país convidado, cando nos comentaron que cambiaba a cidade convidada, pois, obviamente, presentamos a proposta de Santiago, aprobouse, e no ano 16 conseguimos, pois, efectivamente, que fose... E, bueno, fixemos, eu creo que unha actividade, un mes, porque a Feira do Libro de Buenos Aires é case un mes, é longuísima, tarda moitísimo, dura moito, son máis de 3 semanas, non? Case un mes. E fixemos un programa, creo que moi interesante, que un está moi bonito, moi coidado, de moitísima calidade, e, pois, bueno, levamos a 30 escritores e escritoras dos diferentes xéneros, das diferentes aproximacións que hai na literatura que se fai en Galicia. E, bueno, felicitáronos, quedaron moi contentos da nosa implicación coa feira e, bueno, e hoxe en día, pois, seguimos sendo unha... Galicia está na Feira do Libro de Buenos Aires da primeira edición.
desde a primeira, non? Nunca deixou de estar, e desde os anos 80, coa Xunta de Galicia, que é a que leva o stand e pon ali os medios para estar. Pero levamos toda a vida na Feira do Libro de Bos Aires como ten que ser, porque Bos Aires é unha capital cunha impronta galega moi importante. Las actividades se reducían al stand o tamén extendías por la ciudad? No, sí, dentro e fora, sí. De feito, esa era unha das actividades que nos pedían a propia feira, decir, oye, que non vos circunscribades únicamente na feira, que evidentemente tamén, levade fora, e claro, fora era moi fácil facer cousas fora da feira, que está na rural, en Palermo, porque temos moitísima colectividade e moitísimos lugares onde hai unha cultura vinculada con Galicia moi importante. Pero tamén fixemos actividades, curiosamente, coa rede de bibliotecas da cidade de Buenos Aires, que non ten nada que ver con Galicia, pero teñen unha rede de bibliotecas moi bonita, moi interesante, moi potente, e fixemos con eles actividades, levamos escritores que estaban na feira, a diferentes bibliotecas públicas de barrios de Buenos Aires para impartir charlas e clubs de lectura cos lectores, ¿no? E, bueno, a verdade é que funcionou moi ben e estamos moi contentos de como saiu. Perfecto. Bueno, una de las mayores riquezas de Galicia es su patrimonio cultural. ¿De qué naturaleza son los bienes que la integran y qué medidas destacaría para su protección? Sí, bueno, patrimonio cultural es un tema fundamental de cualquier sociedad y más no caso de Galicia. Tenemos muchísimos bienes patrimoniales con valor patrimonial. Yo creo que fundamental, y estamos lo viendo cada vez más, es que para a preservación do patrimonio cultural lo que é necesario é unha gran conciencia social. Es decir, que eu creo que necesitamos fundamentalmente que a sociedade galega se crea que ten elementos do patrimonio cultural e que debe protexelos e debe preservalos a través de diferentes fórmulas, ¿no? Que pode ser desde os propietarios que teñen algún elemento patrimonial que deben coidalo, deben respetalo, deben poñelo en valor, se poden, se teñen capacidade para facelo, e despois como cidadanes, ser cidadanes moi conscientes de que o patrimonio, visitalo, bueno, coidalo, visitalo e difundilo é unha forma de conservalo, non? Se ademais iso pode xerar algún tipo de monetización a través de diferentes fórmulas dos propietarios deses bens, pois é a situación ideal. É dicir, o patrimonio que se coñece, o patrimonio cultural que se difunde é un patrimonio que se coida e que se preserva, polo tanto, cara as futuras xeracións. Eu creo que temos moito andado neste tema nos últimos 20, 30 anos. Hoxe en día o patrimonio é algo que se respeta, patrimonio cultural, tamén o natural, o patrimonio natural tamén cambiamos moito nestes 20, 30 anos, por sorte, pero necesitamos ainda máis concienciación, é dicir, no patrimonio cultural necesitamos a concienciación de que o que temos é moi valioso e que paga a pena preservalo e difundilo para poder conservalo. E os bienes que non son materiales, que son imateriales, tamén se protegen? Sí, bueno, son, a ver, a forma de proteger os bens imateriais é utilizando, es decir, facendo uso deles, sendo portadores dese patrimonio. Por exemplo, o entroido galego é un patrimonio inmaterial. Sí, sí. Ben, pois a forma de difundir ese patrimonio é practicando o entroido, coidando as tradicións vinculadas co entroido, e, polo tanto, que os cidadanos, que a cidadanía de Galicia, se xa consciente de que ten aí un elemento patrimonial inmaterial, que a forma que temos de conservalo e de que perdure, de que se perpetúe, e sendo partícipes del, sendo portadores dese ben. Esa é a fórmula mellor no patrimonio inmaterial de poder preservar. Bueno, logo tenemos unha cosa moi importante que son os Caminos de Santiago. Efectivamente. Aí sí que... Algunos incluso patrimonio de la humanidad, ¿no? Creo que no son todos, son el francés y o... el de la costa y el primitivo, ¿no? El de Oviedo, viene por Oviedo, me parece. El Camino do Norte, sí. Camino do Norte, sí. Sí, bueno, efectivamente, pero bueno, de todas formas non é necesario que sexan patrimonio da humanidade para que se cuiden para que se entendan ademais como espazos de bueno, primeiro espazos tradicionais e por outro lado espazos onde tamén hai unha xeración de riqueza moi importante, quer dizer, que eso creo que todos vemos claramente que o Camiño de Santiago é unha vía de comunicación importante, tamén unha vía que ten outros valores, evidentemente, pero tamén ten un valor económico que non debemos pasar por alto en absoluto. E a delimitación, todo isto se cuida, ¿no? Se evita... Bueno, hai delimitacións que están feitas, outras que non. O presidente Feijóo esta semana comentaba que para o ano 27, que é o próximo ano Xacobeo, bueno, Xacobeo é o 22, evidentemente, tamén, pero o seguinte ano Xacobeo é ser o ano 27, para o ano 27 teñen que estar delimitados os camiños que faltan por delimitar. É dicir, que, por tanto, hai un compromiso, hai uns deberes que o presidente Feijóo puxo estes días, no sentido de que para o 27 ten que estar, o que non está delimitado, ten que estar delimitado para o 27. E pareceme que é razoable, porque estamos a 5 anos vista,
y creo que hay tiempo suficiente para poder hacerlo. Bueno, la pandemia del COVID-19 ha afectado muy negativamente al ámbito cultural. ¿Qué medidas tiene previstas la Consellería de Cultura de la Xunta de Galicia para reactivar este sector? Ben, a ver, nos desde o primeiro momento, desde marzo do ano 20, puxémonos en marcha, quer dizer, que non paramos en ningún momento. Galicia foi a primeira comunidade autónoma que aprobou un plan de reactivación dos sectores culturais en maio, finais de maio do ano 2020, do ano pasado, non? Un plan que mobilizou 26 millóns de euros, que ademais de partidas que houve que reconfigurar para bueno, pues para marcar esa iniciativa e marcar esa priorización. E desde ese momento non paramos, que non paramos porque fixemos este ano, no ano 21, tamén unha concreción importante de objetivos e de prioridades para poder activar, aínda en pandemia e, por lo tanto, aínda en situacións de diferentes graos de restricción, os sectores culturais. E agora, nesta parte final do ano 21, pues seguimos apoiando tamén que eses sectores culturais, xa tanto polo lado da oferta como polo lado da demanda, pues estean ben acompañados, non? Pusemos en marcha neste mes o Bono Cultura, imos mobilizar 4 millóns de euros dirixidos aos sectores da cultura para activar a demanda cultural. Explícanos un poquito o Bono Cultura este que está. Bueno, Bono Cultura é perdón. Bono Cultura é poñer nas mans da cidadanía unha serie de bonos que teñen un desconto a 50%, ata 50 euros de gasto. É dicir, tes no teu bono 50 euros que podes descontar o 50% da compra que fagas. É dicir, con 50 euros ti mobilizas 100 euros. Co cal, con 2 millóns de euros, que é o valor que ten o bono cultura en total, pues en estes dous meses de novembro e decembro do ano 21, prevemos mobilizar 4 millóns de euros de investimento cultural. Por lo tanto, pensamos que é un momento bo, ademais, para poder facer esta aposta polo consumo cultural, nun momento en que estamos pues, nunha época de compras, de achegándonos ao Nadal, ademais, co cal, bueno, pues, parecenos que este é un momento para activar o consumo. E quenes poden utilizarlo? Maiores de 18 anos, calquera, un bono por persoa, maiores de 18 anos... Que residen en Galicia. Residentes en Galicia, sí. E que establecimientos poden tamén... Bueno, pódense sumar como entidades adheridas ata o 18 de novembro, pois calquera tipo de entidade de persoa física ou persoa xurídica que se dedique o comercio, venda de servizos e de produtos culturais. Produtos culturales. E que tenga a súa sede en Galicia tamén, verdad? Teñen que ter a súa sede en Galicia, sí. E que se pode comprar produtos solo culturales? Pois produtos culturais. Discos, libros, entradas... Libros, entradas para salas de cine, entradas para concertos... Videojuegos tamén? Videoxogos tamén, sí. A ver, un videoxogo é unha actividade, como ben sabemos, cada vez máis demandada e máis utilizada. Tamén pensamos que debe ser un lugar, pensando ademais no comercio... E na xente joven, me imagino, non? Por suposto, tamén, claro. E pensando tamén no comercio en Galicia que vende videoxogos, que tamén temos, obviamente, que apoiarlo. Bueno, e funciona porque é un formato digital, non? Tienes que... Sí, sí, funciona con código QR, efectivamente, código QR, e o desconto faise tamén en modo electrónico, sempre, sí, todo electrónico. Perfecto. Bueno, volvemos a hablar de la Fundación Ciudad de la Cultura, unha institución... como comentaba antes, impulsora de proyectos innovadores en nuestra comunidad. ¿Qué actividades destacaría de entre las que ha desarrollado en este periodo post-pandemia? A ver, eu creo que a Cidade da Cultura... eu que destacaría, incluso en pandemia, unha programación cultural estable, que evidentemente coa pandemia sufriu, porque igual que sufrimos todos, pero que mantén unha programación estable, un museo Centro Gallás, que é un museo de referencia, ahora de presentar e de difundir exposicións temporais con calidade cultural, con moitísima interacción con centros de todo tipo de fora de Galicia, de Galicia e fora de Galicia, e a nivel internacional. Por tanto, esa programación cultural estable, periódica, que se mantén, que traballamos todos os anos con ela, tamén no contexto da pandemia, acabamos de ter, pues, a semana pasada, a Teo Cardalda, por exemplo, ¿no? Con seu espectáculo de claves líricas, en fin, segue habendo unha programación estable. Pero o que destacaría deste período de pandemia é o esforzo que fixo a Cidade da Cultura en innovación, en formatos novos para chegar ao público que non se podía desplazar á Cidade da Cultura porque había restriccións, porque había limitacións. Por exemplo, no ámbito educativo fixemos moitísimos experimentos, moitísima innovación en formatos de visitas ás exposicións e ás actividades que facíamos
nacía la cultura utilizando tecnologías a distancia, ¿no? Utilizando streaming, utilizando las visitas guiadas grabadas, visitas guiadas en tiempo real con guías que estaban no otro lado da pantalla. Es decir, a innovación, que é certo que moitos outros espazos culturais e museos tamén estiveron experimentando algo estes anos, e a Cidade da Cultura, de logo, non quedou atrás, e para mí é un modelo que además que utilizamos noutros lugares tamén, porque o modelo desa interacción entre a cultura presencial e o non presencial, para mí é unha das actividades realizadas por culpa da pandemia, pero que seguramente van a quedar porque son tremendamente útiles. Que ha venido para quedarse. Bueno, hablaba un poquito de exposiciones en este momento, la de Galicia Futura, que además cierra un ciclo de tres, ¿no? Sí. De dos anteriores, Galicia, un relato en el mundo, y Galicia de nos a nos, dedicada al grupo, a la generación de escritores de... Sí, sí, de la revista Nos. De la revista Nos, Castelao, sí. Risco, Telepedio y tal. Y luego también está el escultor Castillo, que Castillo todos lo conocemos como pintor, a Jorge Castillo, pero como escultor es algo novedoso, ¿no? Sí, sí, efectivamente. Y creo también que es una exposición que es muy interesante. Y luego también creo que hay las pegadas de una década, que es conmemora el décimo aniversario del establecimiento de la Biblioteca de Galicia allí, ¿no? Efectivamente, sí, sí. Sí, sí, bueno, efectivamente esas dos exposiciones que comentabas están en el Museo Gallás y los 10 años de Biblioteca de Galicia, pues efectivamente pues cumplimos 10 años este año en la Biblioteca de Galicia. E decidimos facer un pequeno repaso a estes 10 anos de existencia. E hai unha exposición máis que inauguramos a semana pasada, que é sobre o Camiño Portugués, que está tamén no Museo Gallás, e que é unha exposición que pasa a través da fotografía histórica, pois fai un repaso por algúns dos puntos importantes do Camiño Portugués. Bueno, creo que debemos falar do edificio Fontán, ¿no? Que se inaugurou de prácticamente un mes, ¿no? Efectivamente. E que, bueno, e que hiciera un pouco el... las obras de la Ciudad de la Cultura, ¿no? Sí, sí, efectivamente, o Fontán é o quinto edificio, que co cal péchase, sí, en principio, os edificios principais da Ciudad de la Cultura, o quinto edificio, e foi un lugar que naceu de acordo co Sistema Universitario de Galicia para albergar diferentes ámbitos de investigación e de xestión universitaria, coa idea de poder ter ali un centro de xestión e de investigación. O sea, centralizar un pouco as tres universidades. Efectivamente, sí, servizos que ofrecen as tres universidades, sí, que estaban pues, dispersos en diferentes lugares. E por outro lado tamén vaise instalar ali unha parte do INCIPIT, é dicir, do Instituto de Investigacións do Patrimonio, do CSIC, que tamén está en outra parte de Santiago, vai estar ubicado no Fontán, na Cidade da Cultura. Por lo tanto, pensamos que con este proxecto o que facemos é ampliar tamén cara ao ámbito da xestión e da investigación a Cidade da Cultura que ata este momento pues, tiña outros contidos principais, digamos, non? Bueno, debíamos hacer la mención a Domingo Fontán, ¿verdad? Que foi el creador del primer mapa topográfico de Galicia, ¿no? Sí, y de España. O primeiro xeógrafo. Matemáticas. Efectivamente, sí. O primeiro xeógrafo científico, sí, que con un método científico tirou ese mapa, esa carta xeométrica de Galicia. Creo que el punto cero foi la berenguela, ¿no? Efectivamente. La berenguela. Sí, sí, sí. Bueno, ya para terminar. ¿Qué es para usted la felicidad? Bueno, a ver, a felicidade. Bueno, a felicidade, primeiro, a saúde, fundamental, porque, bueno, cando a saúde baixa, pues a felicidade tamén baixa, e vémolo porque, bueno, ao final todos pasamos na familia, incluso a nivel personal, algunhas dificultades, entón, cando esa saúde baixa, a felicidade baixa tamén, claramente. Despois, familia, felicidade de familia, persoas que tes cerca, que tes ao lado, que estás ben. E despois, a felicidade, eu creo que ser optimista, un poquinho optimista. Tampouco moito, tampouco hai que ser excesivamente optimista, pero ser un poquinho optimista. É dicir, pensar que a felicidade, para mí, é pensar que, ainda que se poida mellorar pouco, algo imos mellorando todos os días, pouco a pouco. Cada vez coñecemos máis, sabemos máis, temos máis capacidade, tamén nos facemos un poquinho maiores, é certo, pero moi pouco a pouco. E todo iso para min, significa ser optimista. Optimista, moderadamente optimista, obviamente. Eso tamén creo que é a felicidade. Bueno, pues muchísimas gracias por compartir su tiempo y experiencia con nosotros. Es un placer hablar con usted. Muchas gracias a vos y a ti por la entrevista, María.